Con este vídeo completamos a serie de 3 dedicados á exaltación do outono. É unha estación na que, se o tempo é benévolo como este ano, a natureza nos ofrece unha paleta das máis diversas cores que deberían emocionar a calquera con un mínimo de sensibilidade. Salientamos tamén que estas viaxes tiveron como destino lugares moi pouco alonxados de onde vivimos. Isto nos convence unha vez máis de que a beleza e a ledicia se atopan máis preto de nós do que adoitamos pensar. Se cadra dentro de cada quen. Cal será o destino da presente viaxe? Pois imos cara aos Ancares leoneses, ao pobo de Balboa, na bisbarra do Bierzo. O río Balboa, afluente do Valcarce, forma un val fermosísimo cheo de frondosa vexetación autóctona que invita a facer unha boa andaina polas súas fragas. Compre visitar o castelo do século XIII e, sobre todo, a emblemática palloza que impregna o lugar dun carácter enxebre e nos fai rememorar a vida dos nosos devanceiros séculos atrás. As dimensións interiores da palloza son inimaginables dende fora. Resulta braiante a altura, pero tamén a maestría para construir eses teitos cos limitados recursos que a natureza lles fornecía. Lembremos que gando e xente compartían morada, beneficiándose as persoas do calor aportado polos animais, como único xeito de sobrevivir aos rigores dos invernos. O outono leonés nos agasalla con estas maravillosas vistas do pobo de Balboa subindo hacia Cantexeira. Bueno, o sol da tarde de finais de novembro pois nos ofrece esta vista de Balboa alá ao fondo do val á esquerda e estas estribacións dos Ancares. Ahora estamos subindo hacia Cantexeira. A verdade é que é un privilexio ben bonito estas vistas das montañas lucenses e leonesas á espera de que dentro dun mes e cadra pois as neves cubran por completo estas montañas. Ao fondo á esquerda fica Cantexeira, a máis de 1000 metros de altitude, pobo case que deshabitado durante a semana e no inverno. As serras á dereita nos levan cara ao sureste, hacia Villafranca do Bierzo e Ponferrada.